Ola, boa tarde. Novo desgusto para os veciños do barrio vigués de Teis. Unha vez máis, o Ministerio de Transporte adía a instalación no treito urbano da autoestrada AP9 de medidas contra a contaminación acústica. As pantallas protectoras contra o ruído, unha bella reivindicación dos veciños, non chegará a Teis, polo menos, ata o ano 2029. Levamos moitos anos con esta reivindicación. Non nos parece normal, que o barrio máis perxudicado por a autoestrada que quede fora dunhos presupostos e dunhas intervencións como levamos solicitado. E despois duns días de tregua, o frío intenso volve a Galicia, seguro que xa o notan algunhas zonas do país. Unha masa de aire ártico está entrando na comunidade e isto provoca a baixada das temperaturas. O nordés fai aumentar a sensación de friaxe e durante a tarde continuarán caendo os termómetros. As mínimas van volver ser negativas. As máximas mañá en moitos puntos do interior non van a cadar nin sequer os 5 graus. Estamos afeitos a algo de todo, pero bueno, xe todo tamén, sentido temos, e o frío tamén o sentimos, claro. Café calentiño, chocolate e moito abrigo. Sí. Fai un frierísimo de miedo. Pois, a pesar do frío e do vento que xa se notan ben, na Coruña non faltaron esta mañá valentes que se botaran a auga. Fui por unha causa solidaria. No Parrote celebrouse a travesía solidaria que tiña como obxectivo recadar axuda a favor da Asociación Galega de Afectados de Esclerose Lateral Amiotrófica. La Coruña, esa zona de baño, la vamos a aprovechar, siempre bajábamos... Meterse en un baño de agua fría a 10-12 grados no primeiro momento do ano fai unha reflexión sobre o que é enfrentarse a dureza dunha enfermidade onde o que máis importa é ese apoio social. Ben, empezamos o informativo dando conta dunha pelexa multitudinaria que sorprendeu onte pola tarde a veciños e visitantes na Rúa do Franco, en Santiago de Compostela. Un enfrentamento no centro histórico da cidade entre dous grupos de ideoloxía diferentes, segundo informou a Policía Nacional. Aí os ven, derivou nunha pelea na que, a pesar de non haber feridos graves, un dos seus participantes empregou gas pementa. Varias persoas que pasaban pola zona resultaron intoxicadas. A policía mantén aberta unha investigación para esclareceren a identidade dos participantes, aínda que non se presentaron denuncias polo sucedido. A Asociación Veciñal de Teis anuncia movilizacións para reclamar a insonorización da AP9 neste treito da entrada de Vigo. O barrio quedou excluído das medidas do Plan Estatal de Acción contra o Ruído, que en cambio si prevé actuacións na zona de Chapela. A Asociación Veciñal de Teis lamenta que o barrio quede fora do Plan de Acción contra o Ruído do Ministerio de Transportes. A cuarta fase do plan prevé 5,5 millóns de euros para pantallas acústicas entre Rande e Chapela, pero non inclúe o tramo urbano de Teis, unha bella demanda da Asociación Veciñal. Levamos moitos anos con esta reivindicación. Non nos parece normal, que o barrio máis perxudicado por a autoestrada que quede fora dunhos presupostos e dunhas intervencións como levamos solicitado. De feito, no 2016 xa, creo recordar, o Concello e a Xunta de Galicia xa lle exixían a Audasa as barreiras esas acústicas. A día de hoxe seguimos á espera del. O mapa estratégico do ruído confirma que máis de 7.000 persoas soportan niveis superiores de ruído os recomendados pola Organización Mundial da Saúde. Ten que ser matador. A ver, isto é esta xente que vive por aquí é un sin vivir. Un informe propio da Administración, unha medición acústica, daba uns valores de entre 55 e 75 decibelios, o que sobrepasa moitísimo o ruído que pode soportar un. O Ministerio de Transportes anunciou un plan para humanizar a AP9 na zona de Teis. Prevé cubrir a autoestrada con 5 pasos superiores, pero a Asociación Veciñal cree que é unha medida a longo prazo que non lles dará solución a todos os afectados polo exceso do ruído. Por iso, non descartan movilizacións para reclamar a insonorización deste treito da AP9 na entrada de Vigo.
Tamén na comarca de Ferrolterra hai malestar pola AP9, neste caso polo seu estado. Os usuarios habituais queixanse da mala conservación, sobre todo no tramo final cara a Ferrol. Aí en la zona de Puente de Eume quise pasar un camión y no fui capaz. Había unos charcos de agua, estaba lloviendo bastante, pero allí hace un balso de agua y cuando lo crucé me costó lo mío, Leva 22 anos aberto o tramo final da AP9 que remata en Ferrol e os usuarios reclaman un mellor mantemento. Si, ten bache, si. Non está porque se paga, non está en condicións. Está un pouco abandonada. Moitas veces hai socavóns. Faltanlle luces de iluminación todo alrededor, porque non ten reflectantes como debe ter unha autopista. En días como hoxe non se aprecian tanto esas deficiencias. O problema chega cando chove. Se desliza porque o suelo non está ben, non agarra. O drenaje é malísimo, moi malo, faz aguaplaning, como vayas a unha velocidade, que tal. Piden un asfaltado en condicións e non pequenos remendos. Fa un trozo, a mellor polo medio, despois ao outro lado, que non está homogénea, está un pouco parcheada aquí, despois está lisa, en fin, o que hai. Eu non tuve problemas, pero que extremo a precaución para non telos, pero que sí é peligroso, sí. A Policía Nacional detivo un home este sábado como presunto autor dunha agresión sexual a unha menor de idade. Aconteceu en Xuxán, un barrio moi novo, aínda en construción. As pescudas iniciais apuntan a que o home levaba varias horas na zona e que conseguiu acceder ao edificio a través do garaxe. A presunta agresión ocorreu no interior do ascensor. Despois a vítima, unha rapaza menor de idade, conseguiu fuxir. A policía local prendeu-no preto do lugar dos feitos apenas media hora despois. A xuíza acordou a súa posta en liberdade con retirada de pasaporte e prohibición de saída do territorio nacional e afastamento da vítima a 500 metros e prohibición de comunicación con ela. E outro suceso tamén na Coruña onte. Nesta ocasión, unha muller morreu atropelada na rolda do Outeiro. Cruzaba fora do paso de cebra. Cando chegou á mediana, tropezou e caeu á estrada onde foi arrastrada por un coche. Tiña 49 anos. E un veciño de Mos tivo que ser ingresado na UCI do Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo despois de sufrir unha violenta agresión onte na parroquia de Sanguiñeda. A vítima foi localizada pola Garda Civil oculta entre unhas silvas e envolta nunha alfombra. Os axentes atoparon a vítima con lesións de gravidade. O presunto autor da malleira detivérono pouco despois. En Galicia, o ano comezou con menos casos de gripe. A vaga epidémica desta enfermidade rexistrou unha intensidade baixa con tendencia decrecente. Con respecto ás semanas anteriores, rexistrase un descenso na taxa de consultas por gripe en atención primaria de case un 23%. Así, esta taxa sitúase nunhas 80 consultas por cada 100.000 habitantes. Os que máis acuden ao médico son os cativos de 0 a 4 anos e a maioría dos ingresos, iso sí, por esta doenza, danse nas persoas maiores de 80. Nos últimos 7 días ingresaron no hospital 343 persoas con gripe. Segue recomendándose, atención, o uso da máscara cando se acuda a centros de saúde, aínda que non se teñan síntomas, porque tras as reunións familiares por estas festas de Nadal poden producirse importantes repuntes. En los últimos días estamos viendo un poco de descenso en cuanto al número de consultas de pacientes con síntomas gripales, pero eso no quiere decir que bajemos la guardia. Es más, tenemos que estar siempre protegidos y, sobre todo, cuando acudamos a los centros de salud, tengamos o no tengamos síntomas respiratorios, acudamos con protección, con las mascarillas, para evitar que no vuelva a existir otro repunte o suban otra vez los ingresos hospitalarios por gripe en nuestra comunidad. E atendan a esta historia. En Vigo, un grupo de aves amarga os condutores que aparcan no barrio de Lavadores. Os paxaros, sobre todo pegas, bombardean os coches cos seus excrementos. Se non se limpian pronto, esas manchas poden causar danos na pintura. Así amencen cada mañá os coches que aparcan nesta zona de Vigo. As marcas do chan demostran que unha chuvia intensa é case imposible librarse. Aí está, ao lado da antena, aí hai unha cagada. Pois o coche de baixo, bueno, pois apareceche cos efectos dos animales, está claro. De seguro que acontece en moitos máis lugares de Galicia, é a natureza, pero é o día a día aquí, o día a día molesto, neste pequeno oasis no barrio de Lavadores. Entre estas 30 árbores anda un grupiño de pegas. As aves son difíciles de ver,
pero as súas pegadas son máis ca evidentes. Aí están as responsables, estas son pegas, tamén hai pombas, sendo Vigo, vemos algunha gaivota tamén. Tienes que limpiarlo rápido, porque si no te chimpa la pintura. Sabes, hai algún que está perdido, pero eso, nun momento xa se pon así, e oxida, claro. Non lo aparco nunca, es imposible. O sea, alguna vez lo he dejado porque ya desesperación de no haber ningún sitio en el barrio y tener que aparcarlo allí, pues ya sabes que son 2 euros de lavado al día siguiente, vamos, automático. Y a mí no me parece correcto que la gente se esté quejando de todo, de todos los pájaros que tienen derecho a hacer sus necesidades, al igual que una persona. Límpalo é doado, auga é desengraxante, pero hai que actuar rápido. Y cuanto antes lo quites, mejor. O si no, coger una bayeta mojada, pasársela para quitar los excrementos más gordos y punto. Pero contar que dejes una noche, por ejemplo, enfriar el coche en el garaje, sobre todo en lo que es el capó del motor, eso es lo peor que hay. Porque con el calor eso queda tostado, ahí quema el barniz de la pintura. Unha masa de aire do Ártico vai provocar unha forte baixada das temperaturas en toda Galicia que se vai empezar a notar a partir desta tarde no sur e na montaña de Ourense. Mesmo está activo o aviso amarelo de Meteo Galicia por mínimas por debaixo dos 6 graus baixo cero. Demetrio Morenza, como está? Sabemos que a estampa ben invernal. Contanos, Demetrio. Sí, aquí en Castro Caldelas, que estamos a 800 metros de altitude, a estampe de inverno. Hai moita néboa que está baixando agora mesmo, que apenas nos deixa ver a máis alá de 50 metros, humidade. E os termómetros marcan 2 graus. Con todo, hai que dicir que en Ourense cidade estábamos a máis temperatura, a 8 graus, a eso das 9:30 da mañá, pero a sensación térmica era de moito máis frío que a que estamos experimentando aquí, e iso é polo nordés que fai que os corpos experimenten esa sensación de moito máis por debaixo do que marcan os termómetros. A previsión, como moi ben apuntabas agora mesmo, anuncianos que para as próximas horas, ao longo da tarde, baixarán considerablemente as temperaturas. Ese aviso amarelo activado para as montañas de Ourense con temperaturas que poderá ser en negativo ao longo da próxima madrugada, e a cota de neve que se situará entre hoxe e mañá entre os 600 e os 700 metros. Sí, están avisando que mellor os desplazamentos hoxe, non? Vense duro, pero creo que máis por esta parte que para a izquierda, ¿no? Bueno. Sí, eso me dixo mi nai antes, que facía un frío xa, telita, pero bueno. Sorprendida con este baixón? Non moito, estamos na época, así que non moito, pero bueno, é o que toca, así que bueno. Sucédense as mostras de solidariedade coa Comisión de Festas de Vilamanín en León tras vender participacións de máis do número premiado co gordo do sorteo de Nadal. Unha delas é a da Comisión de Festas de Carnota, que puxo en marcha unha recadación de fondos para axudar a restaurar a convivencia dos veciños agraciados. Isto pasa ya calquera, que é moi difícil gestionar todo, É a tesoureira da Comisión de Festas de San Mamede de Carnota e ela sabe mellor que ninguén dos desvelos de manexar cartos alleos. Hai que estar moito encima dos cartos, da contabilidade, todo. E os nenos... Ela e os seus compañeiros están afeitos a facer de todo para recadar cartos para as súas festas parroquiais. Tamén a vender participacións da Lotería de Nadal e saben o difícil que é que cadren as contas. Nos, no noso caso, tiñamos algúns décimos de máis sempre. Pero, bueno, se te quedas con décimos de máis, tamén a recaudación pode ser menor. Entonces, intentar axustalo, pois, é difícil e estas cousas poden pasar. Esta empatía é froito do traballo duro e desinteresado que fan as comisións de festas. Esta de Carnota acaba de emprender unha campaña de solidariedade cos rapaces leoneses. Primeiro, para que sepan que non están solos, o sea, que todas as asociacións os comprendemos, os acompañamos. E segundo, para recadar cartos que poidan axudar a resolver o problema e evitar que se rompa a convivencia en Villamanín. Agora toca buscar a mellor fórmula para canalizar esas doazóns. Que sepan que non están solos, que teñen aquí, que en Galicia somos especialistas en festas e en apoiarnos uns aos outros. E, bueno, tamén no escudo do noso concello pon que somos un concello moi humanitario e queremos que se vexa. E máis boas accións na Coruña. Centos de persoas botáronse hoxe ao mar co frío que fai por unha causa solidaria. Son os participantes na travesía a favor dos enfermos de Ela, Cintia.
Si así volve a 13ª edición da Travesía Solidaria aquí ao Paseo do Parrote, un evento de natación en augas abertas que se fai en homenaxe a Fran Otero, que foi un referente en dar visibilidade a persoas con ela. Hoxe aquí participan 200 persoas e teñen para escoller dúas modalidades, ou ben de 400 ou de 1000 metros a nado. Tamén se recaudaron máis de 3.000 euros en fondos que van destinados para a Asociación de Esclerose Lateral Amiotrófica e tamén para apoiar as persoas con ela. Non todo é diversión, senón que os organizadores tamén fan un chamamento a concienciar en que hai que invertir en máis investigación para tratar esta enfermidade. A zona de baño do Parrote na Coruña acolleu este mediodía unha nova edición da Travesía a nado pola Ela. Estamos moi contentos, ademais hoxe está un día estupendo para que podamos disfrutar aquí desta mañán de deporte acuático e tamén en beneficio da asociación. Protegidos ou non con traxes de neoprenos, participantes neste evento solidario podían escoller entre nadar 400 metros ou alongar a travesía ata os 1000. Vimos toda a parte do equipo e vimos a facer unha actividade conxunta e ademais se podemos colaborar con unha boa causa, pois é o importante. Participamos mi hermano y yo porque tenemos un par de amigos afectados y bueno, como solidaridad y demás siempre la intentamos hacer. Meterse en un baño de agua fría a 10, 12 grados no primeiro momento do ano fai unha reflexión sobre o que é enfrentarse a dureza dunha enfermidade onde o que máis importa é ese apoio social, neste caso tamén o sociosanitario. 2 centenares de persoas ousaron botarse ao mar por unha boa causa, solidarizarse cos afectados pola esclerose lateral amiotrófica, unha doenza que precisa de máis investigación e recursos. A Asociación Galega de Ela atende máis de 160 familias. O Nadal xa saben que traen consigo ilusión, os agasallos, as xuntanzas familiares e sobre todo as luces que adornan as rúas e as nosas casas. Pero algo aparentemente tan inofensivo pode chegar a provocar problemas, sobre todo os condutores. Falamos cun experto e imos darlles algúns consellos para gozar destas festas e das luces en risco. Luces de Nadal por todas partes, en calquera recuncho, crean un espectáculo luminoso de ancor ás rúas, pero tamén teñen o seu lado escuro. Hai un risco oculto relacionado coas luces, especialmente cando temos un volante entre as nosas mans e nos convertemos en conductores. Por iso, os expertos advirten, poden ocasionar cegamentos e, no peor dos casos, graves accidentes de tráfico. Entonces hay que evitar mirarlas directamente, si es posible, sobre todo si vamos conduciendo, porque sobre todo de noche, en una vía interurbana donde la iluminación es escasa, si miramos algo que está iluminado muy fuerte, emitiendo luz, y luego volvemos a mirar a la vía que está a oscuras, a lo mejor nuestro ojo todavía no se ha adaptado a ese cambio de luz de mucha a poca y no vemos de forma adecuada. Cegamento nos condutores que deben evitar mirar directamente as luces, pero tamén aquelas persoas que padecen algún problema visual poden sentir certas molestias. Puede haber algunas personas que igual sean algo más sensibles a los cambios de luces o a una luz muy intensa y le pueda llegar a provocar dolor de cabeza o sensación de malestar, pero por un exceso de iluminación, o también lo que puede ocurrir algunas veces, como son luces que no son fijas, sino que se encienden, se apagan, tienen varios colores, o sea, son estímulos que están variando, no es un estímulo fijo, hay gente que eso le puede provocar cierto malestar. Pero, ante todo, unha mensaxe de tranquilidade. Luces homologadas, imagino que podrán estar puestas para que la gente las pueda mirar, evitar mirarlas directamente para no deslumbrarnos, pero vamos, si están homologadas no deberían estar emitiendo una cantidad de luz que sea nociva para el ser humano, evidentemente, si no, no sería lógico que permitieran el uso de esa iluminación. Así que xa saben, gozar das luces sí, pero evitando mirarlas directamente. E outro elemento que nunca falta no Nadal é o roscón de Reis. Son moitos os obradoiros pasteleiros que teñen encargos dende hai semanas e traballan arreo para ofreceren o sabor máis auténtico deste manxar. Esta fin de semana o traballo dos pasteleiros só é comparable ao dos propios reis preparándonos regalos. Neste obradoiro non hai pausa, porque a elaboración deste doce require de varias mans para que poidan sair por milleiros. Un proceso que necesita tiempo, ¿no? Son las masas, fermentaciones, horneados, son mucho volumen, muy poco tiempo, entonces tenemos que hilarlo muy fino, ¿no? Siempre intentando que los tiempos de fermentación sean correctos, los horneados, su
Es un proceso fácil porque es el roscón, pero muy complejo, ¿no? Para que quede un roscón de gran calidad, alto nivel, que es lo que buscamos, ¿no? Non é como en Navidade, Noiteboa ou en fin de ano, que a xente se non ten panetone, compra pastéis. Non, nesta época as persoas que queren o roscón, queren o roscón. Os clientes valoran o produto artesán e poder facer as encargas coa garantía de frescura e calidade. Yo creo que el sabor, sobre todo la estructura de nuestro roscón, ¿no? Que es muy aireado, es muy jugoso, es muy alveolado, y el sabor que sabe a azahar, rico, ese punto cítrico y la textura, ¿no? Yo creo que es algo para mí muy importante. Intentamos que todos os roscóns sean iguais e utilizar as mellores materias primas únicas por seu origen, auga de azahar de Sevilla, ovos de aquí galegos, limón de Carral. Intentamos que sempre sea purdeable. E a frescor, nos non conxelamos, cerramos encargas a finais de decembro habitualmente para poder organizarnos e sobre todo para saber ata onde podemos chegar. Este Nadal no Obradoiro comezaron tamén coas vendas en liña e o envío nacional, porque a demanda é cada vez maior. Dato curioso, as vendas de alcohol caeron sobre todo polo cambio de hábito da xente máis nova. En 2025, a industria das bebidas alcohólicas viu como os seus ingresos diminuían máis dun 8%. O sector encadea así 3 anos consecutivos á baixa. Eu non consumo cerveza diario, nin vino, pois durante as comidas, nin nada, pero pola noite, pois eu penso que seguimos consumindo a mesma cantidad de alcohol que fai anos. Pois a industria dos espirituosos non opina o mesmo, fai números e non lle saen as contas. As vendas baixaron un 8% no 2025, descende o consumo de alcohol e as grandes marcas reaccionan con versións de baixa gradación ou directamente sen alcohol. A mocidade de hoxe en día xa non bebe o mesmo que a xeración de seus pais. Estamos máis concienciados cun estilo de vida saudable. Nos gusta máis el gimnasio, hoy en día mucha gente cuida su alimentación, sale a correr. Sí que ahora está más concienciada en que es un tema que puede ser perjudicial a la larga. No tiene ninguna ventaja, yo creo que eso al fin y al cabo te vas dando cuenta, pasan los años, te afecta más, supongo que la primera vez a lo mejor pues por probar cosas, no sé. Hai 3 décadas, un 75% dos estudantes de entre 14 e 18 anos recoñecía que se emborrachara algunha vez nos últimos 30 días. Agora ese porcentaxe é do 51%. Algúns nin recordan cando foi a última. Pues fue hace tiempo, hace más de un año. La recuerdo, pero ya tengo que hacer memoria. A verdad que non sei, supoño que en festas en verán ou algo así. Pueden coller unha, pues eso, principios de curso, así, pero non tanto como fai anos que contaban historias nos pais ou así. Pois outro dato curioso dos máis novos, o 70% dos adolescentes descoñecen canto gañan os seus pais, pero moitos teñen a súa propia tarxeta de crédito e influen nas decisións sobre o gasto familiar. A parte do WhatsApp, TikTok, Instagram, as tarxetas tamén teñen espazo nos móviles dos adolescentes. Ten tarxeta de crédito no móvil, pero imos ya recargando, non ten, sabes, según lle vai facendo falta. Eu tengo unha tarjeta prepago que cando necesito gastarme, por exemplo, 10 euros, chamo a mi madre, e ainda sendo menor de edad, tiña unha tarxeta de crédito e parece que gastas moito máis. Prefiro llevar dinero en la cartera e ya está. Pais e nais coinciden en que hai que ir cos tempos e que as tarxetas sustitúen as antigas pagas. Yo creo que es mejor irles dando poco a poco para que sepan también lo que cuesta el ganar el dinero. Tamén poden levar diñeiro en metálico, pero eu que sei, se en algún momento se encontran que lle fai falta e non teñen, pois, como o móvil o traen sempre con eles. Cando quere comprar algo avisa e compra. Segundo este estudo, 68% dos adolescentes descoñecen canto gañan os seus pais, pero na rúa aseguran que saben ben ata onde poden gastar. Pues tengo un límite de 100 en la tarjeta, entonces siempre gasto menos de 20 igualmente. Pregúntolle aos meus pais antes de utilizar a tarjeta a ver se hai diñeiro e se podo gastar. O uso da tarxeta podelles funcionar incluso como aprendizaxe para a vida. Tamén unha forma de habituarse a xestionar a súa propia economía e tamén a súa liberdade, no? Ao final, a autonomía é eso, no? Que aprendas a xestionarte e o diñeiro tamén é parte de eso. Tamén inflúe o criterio dos adolescentes no gasto familiar a hora de escoller tecnoloxía, regalos ou mesmo as vacacións. Pois ata aquí o Galicia Noticias, gracias por escollernos. Volvemos vernos o sábado que ven un pouco antes das 2. Quedan agora con Loli Gómez e a información do tempo.